Boas noites. Dous anciáns foron rescatados esta mañá da súa vivenda que quedou totalmente derruída despois dunha explosión de gas. O estoupido tivo lugar en Santa Leocadia, en Guitiriz. Os anciáns foron trasladados ao Hospital Lucus Augusti. Segundo fontes do 112, arredor das 10 da mañá, un particular alertaba do derrubamento dunha vivenda de Santa Leocadia en Carballedo, no concello de Guitiriz. Tamén alertaba de que había un incendio na vivenda e de que dentro dela había dúas persoas. Ata o lugar desprazáronse a Garda Civil, efectivos de emerxencias de Guitiriz e dotacións de bombeiros de diferentes zonas, así como helicópteros do 061 e ambulancias. Ali atoparon, como ven, a casa totalmente derruída e un matrimonio de anciáns atrapado dentro. De feito, a muller tivo que ser rescatada polos bombeiros. En eses momentos, pois, vemos que dentro da vivenda existía o matrimonio formado aproximadamente por edades de 85 e 90 anos, e unha vez que estes son rescatados da vivenda, son depositados en ambulancias e estes son atendidos nas ambulancias, e unha vez que estes técnicos creeron conveniente, os trasladaron ao hospital de Dula a Lugo. Cando eu chego aquí a este lugar, xa estaban na ambulancia, e así, según o que dicían os bombeiros, é que se necesitaron a escarcelación para a segunda persona que saiu da vivenda, porque os dous, ao parecer, estaban dentro da vivenda. Nun primeiro momento foi fundamental a axuda dos veciños e de peregrinos que pasaban pola zona. Barallas a hipótese de que a causa do derrubamento fora unha explosión por acumulación de gas. Según os comentarios que aquí se baraxan, parece ser que foi a explosión de unha botella de gas, pero, bueno, esos os medios técnicos e xurídicos serían os que dirían se foi exactamente a botella de gas ou non, pero ao parecer sí, porque o incendio que se produce, ao parecer tampouco foi, non se alapou tanto, quer dicir que gracias á rápida extensión, incluso dos peregrinos que ao parecer chegaban do albergue que está aquí ao lado, foron os que intentaron apagar un pouco o lume que se prendía en ese momento. A vivenda quedou inservible. Por iso, segundo o alcalde de Guitiriz, o concello xa está organizándose para dar acubillo aos anciáns cando se recuperen. Ambos están ingresados no Hospital Lucus Augusti, o varón por unha intoxicación por inhalación de fume e a muller por feridas leves. En Lugo seguimos sumando días na folga na recollida do lixo. Xa van 29 días e dende a Ciga Carmen Antas valorou hoxe positivamente a reclamación que fixo onte o alcalde de Lugo, exixindo o fin da folga e pedindolle a Urbaser que consolide para os traballadores de Lugo a mesma suba salarial que vende acordar a empresa en Santiago de Compostela. Aínda así, para Carmen Antas, a proposta chega tarde. Tamén sinalou que as condicións do convenio de Lugo non se poden equiparar coas de Santiago. Hoxe, o rexedor volveu a instar ás partes a que negocien. Actualmente hai 86 puntos en alerta sanitaria. Falei ca empresa e conmineinos a que se reúnan ou ben eles de un xeito voluntario ou a través do mediador, de que se reúnan cos traballadores e que cheguen a un acordo xa. Eu espero, a contestación que me dio a empresa foi unha contestación positiva, no sentido de que eles teñen ánimo de negociar e que van facer todo o posible para que se produza esa negociación. Eu creo que xa chegou o momento de dediquen horas as que sexan necesarias para chegar ao acordo. Hai un espello, como dixen onte, no que mirarse, e, polo tanto, que é o espello de Santiago, e, polo tanto, se ali foron capaces de chegar a un acordo, como non van ser capaces de chegar a un acordo na nosa cidade. Para ser unha cidade que sufriu unha folga de casi un mes, pois eu creo que foi capaz de soportar esa folga do mellor xeito posible.
Aínda así, non é menos certo que hai beiras rúas que están sucias, que as propias rúas están sucias, que hai todavía contenedores que teñen lixo e que están alrededor con lixo, as papeleras, pero non obstante o traballo que se fixo gracias a Traxa, que fixeron tamén a empresa Urbaser, a cidade pois non dá esa sensación de ser unha cidade durante un mes con unha folga. O barrio da Piringalla conta con novas instalacións deportivas, unha pista na que practicar diferentes disciplinas. Hoxe, o alcalde de Lugo visitou estas novas dotacións que supuxeron un investimento de 21.700 euros e que se ubican na Rúa das Fontes. Parte do material instalado procede da pista que había no parque ubicado na parte alta do centro comercial As Termas. Alí agora hai unha dotación deportiva con céspede e 2 porterías. Con esta pista que inauguramos hoxe, con un costo de 21.700 euros, damos máis oportunidades aos veciños e veciñas da Piringalla para que fagan deporte. Esta era unha pista que estaba nas Termas, que non se utilizaba moito, e por iso pois trouxose para aquí algúns elementos, outros son totalmente novos, arreglouse todo o que é o perímetro, e nas Termas queda pois un campo con erva para que se poda practicar tamén fútbol e balonmano e outros deportes. Esta é a idea que temos no equipo de goberno desde sempre de acercar as zonas deportivas aos cidadáns. Está demostrado que na maioría que hai, na medida que hai maiores infraestructuras, nesa mesma medida aumenta pois a oportunidade para facer deporte, para pasar un rato de lecer, e os nenos tamén, incluso, que esta pista utilizan tamén os pais cos seus fillos. Os populares criticaron hoxe a falta de planificación do goberno local no corte de tráfico da Rúa Castelao. O edil popular Antonio Meijide di que esta falta de planificación está provocando que un corte que debería ser provisional se este eternizando. 2 meses no que os lucenses seguimos sufrindo un corte de tráfico que está afectando a circulación na cidade de Lugo. Este corte de tráfico o que demostra a falta de planificación nas obras e como se está eternizando un corte, como se está eternizando un problema na circulación por culpa dunha mala planificación do goberno local. O caso é que os lucenses somos os que sufrimos as consecuencias de que unha obra que iba a ser de 15 días de acordo cos informes técnicos municipais, que xa se deixou un plazo xeneroso de 2 meses, anunciáronse 2 meses que iban a estar cortada esta rúa, o caso é que vemos que vai a durar bastante máis de 2 meses e os lucenses seguimos sufrindo este problema. E especialmente, como decimos, os veciños da Rúa Castelao, que hai un tramo pequeno no que está cortado o tráfico para peóns, habilitouse unha zona cunhas vallas, unha zona que é intransitable, non se poden cruzar dous peóns, en caso de que vaya xente con cadeira de rodas ou que vaya xente con carriños de bebés, non poden pasar por esa zona, ademais co agravante de que os que viven nesa beira rúa non poden cruzar xa que non existen pasos de peóns hasta a parte baixa da calle ou hasta aquí arriba na ronda da muralla. Por tanto, creemos que é necesario levar a cabo un rediseño deste corte de tráfico para poder mellorar a circulación e para poder facer que este corte sexa máis fácil ou máis cómodo para os cidadáns e tamén axilizar na medida do posible que se volva a circular por esta zona en Lugo. Vacacións en paz. Este é o programa grazas ao cal 10 nenos saharauis desfrutarán do verán en Lugo lonxe da dura vida que teñen que levar o resto do ano. Hoxe os nenos foron recibidos no consistorio polo rexedor lucense, que agradeceu o esforzo solidario das familias de acollida. Grazas a este programa os nenos poderán realizar revisións médicas e alimentarse mellor. Despois desta recepción, a preguntas dos xornalistas, López Orozco falou da actualidade do PSOE a nivel nacional e recoñeceu que apoiará a Pedro Sánchez para que sexa o novo secretario xeral nas primarias do domingo. O alcalde amosou públicamente o seu apoio a Sánchez, malia que inicialmente non lembraba o nome do deputado madrileño.
Eu teño un candidato e non sei hasta que punto si eu digo podo ter unha influencia en alguén. Eu creo que somos maiores de idade todos os socialistas e temos unha gran oportunidade de demostrar esa maioría de idade sabendo cada un o que debemos facer. Eu non teño ningún inconveniente en decir públicamente que eu vou apoiar ahora non me sale o nome, a Pedro Sánchez. Así que moitísimas gracias por esa axuda. Creo que é unha persona nova, unha persona con ideas, unha persona que ten que defender os principios socialdemócratas que son máis necesarios que nunca na sociedade na que vivimos e, por outro lado, facer un partido que este cos problemas da xente, que estemos todos e cada un dos socialistas na realidade cotidiá e saber que esta sociedade na que estamos vivindo é unha sociedade que está prescindindo dos principios máis importantes que debemos de defender, que é a defensa do público, a defensa do bienestar para a maioría. Sonia Rodríguez e Abraham Castro recibiron hoxe os premios como gañadores do mes de xuño do concurso fotográfico que promoven E.ON e El Progreso. Este concurso segue adiante, pero cunha nova temática, a enerxía e a natureza. El Progreso e E.ON entregaron hoxe os premios do concurso fotográfico que promoven ambas entidades correspondente ao mes de xuño, cuxa temática era a enerxía do deporte. Nesta ocasión, presentáronse 89 traballos ao concurso, dos que resultaron gañadores Sonia Rodríguez cunha fotografía dunha ximnasta e Abraham Castro cunha foto dun encontro de rugby. Fui con mi amiga al Río Miño, al Parque del Río Miño, y me estuvo enseñando pues algunos ejercicios que ella practica en su grupo de gimnasia rítmica, y mientras yo pues le sacaba alguna foto y bueno, pues por si ella quería tenerlas de recuerdo o algo. Pues soy aficionado a la fotografía y al rugby, y las fotos que envié son de rugby, y bueno, vi la temática del concurso y tenía esas fotos y creí que eran adecuadas. A adxunta á presidencia do Grupo El Progreso, Blanca de Cora García Montenegro, louvou a gran calidade dos traballos que se presentaron, ao tempo que se amosou sorprendida pola gran variedade de deportes que se puideron ver nas fotografías. Unha cousa bonita fora que a maioría dos deportes que temos nesta convocatoria son deportes como os gañadores que foron ximnasia rítmica e rugby, que son deportes dos que non estamos tan habituados a ver nos medios. E que é unha cosa que tamén motiva ver que hai disciplinas que non sempre, bueno, fútbol, baloncesto, que as vemos máis habitualmente. Hai fotos moi bonitas de ximnasia rítmica, fotos moi bonitas na auga, tanto no mar como no río. Pola súa banda, o representante de E.ON, Luís García Santalla, destacou a evolución que está a experimentar o concurso, non só no volume de participación, senón tamén na calidade dos traballos que se presentan. Cada vez hai máis xente, estamos vendo máis calidade nas fotos que nos envían, e logo pois chamonos a atención a cantidade de xente xoven que ten como afición a fotografía e que participa nestes concursos, o cual, bueno, demostra que se interesan por todas estas temáticas. E agora xa se pon en marcha unha nova temática do concurso, enerxía e natureza. O Lugo anunciou a fichaxe do centrocampista Iriome González. O xogador chega do Mirandés e conta cunha gran experiencia na segunda división. O Club Deportivo Lugo anunciou hoxe a súa terceira incorporación, o centrocampista Iriome González, que chega a Lugo procedente do Mirandés.
O xogador tinerfeño mide 1,86 e ten 27 anos e xustamente defenderá as cores do equipo ante o que descendeu a Segunda División B a pasada temporada. Malia ser un xogador novo, Iriome conta cunha dilatada experiencia, xa que debutou na categoría de prata con só 19 anos, defendendo as cores do Tenerife na temporada 2006-2007. O ano seguinte, tamén no equipo insular, acadou o ascenso a Primeira División, malia que non puido debutar na máxima categoría, xa que marchou o Huesca. Logo acumulou 2 descensos consecutivos á Segunda División B, con Tenerife e Villarreal B, ata que o pasado verán fichou polo Mirandés. Deste xeito, Iriome é a terceira incorporación para o novo Lugo de Quique Setién, tras as fichaxes de Albert Dalmau e John García. Chano e Jorge Belver son as novas incorporacións para o novo proxecto do Burela Pescado Rubén. Ambos xogadores chegan á Mariña co obxectivo de consolidar o equipo entre os mellores da categoría. O Burela Pescado Rubén estáse a mover xa no mercado estival e polo de agora fixo ben. A primeira incorporación que anunciaron foi a do expronista Chano, que despois dunha campaña en Lugo asina polo conxunto da Mariña para reforzar o arsenal ofensivo do conxunto laranxa. Chano era obxectivo de numerosos equipos de Primeira División e tamén do estranxeiro, xa que recibiu ofertas de Italia e China. Un xogador que esta temporada no Municipal asinou 16 goles, contribuindo notablemente á salvación dos lucenses e que tamén lle serviu para ser o máximo artilleiro do equipo que adestraba Diego Ríos. Pero Burela tamén se reforza na súa parcela defensiva, xa que tamén anunciaron a incorporación do peche Jorge Belvert, procedente do Xaén Paraíso Interior. O xogador extremeño asina contrato por unha temporada e ten unha dilatada experiencia na máxima categoría do fútbol sala nacional, xa que anteriormente defendeu as cores do Carnicero do Santiago Futsal antes de recalar no Xaén. Despedímonos coa mostra Entre lo natural e lo humano que se pode ver na Galería Isco. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.